A Praza da Ferrería ten un protagonista único nestes días, o libro. Dende hoxe ata este domingo este espazo da cidade do Lérez acolle a primeira edición da Festa dos Libros de Pontevedra, unha cita na que participan 13 librarías da cidade e que conta con máis de 60 actividades espalladas ao longo destes 3 días. O público amosouse esta mañá encantado con esta iniciativa. Muy interesante, me gusta mucho porque me gustan mucho los libros. A mí me gusta mucho, Por que te gusta mucho? porque me encantan los libros. A mí me gusta porque hay muchos libros. Pois moi ben, é dicir, a literatura a min me encanta, entón fomentala deste xeito con tantas posibilidades, además con estes escaparates que son xeniais, pois non sei, é xenial. Esta iniciativa me parece fantástica, promocionar los libros, poner los libros en la calle, que la gente los vea, que compre, que lean, que es lo importante. E os libreiros tamén se amosaron entusiasmados con esta primeira Festa dos Libros. A verdade é que nos entusiasmou a todos este primeiro ano participar e enchemos a Praza da Ferrería de Libros, que sempre é un placer achegar, sacar os libros á rúa. Pois fenomenal, porque al sair fora sempre se poden coñecer mellor os libros, a xente ademais neste formato ten máis acceso aos estantes e a todo. Pois pareceme estupendo, é unha actividade diferente ademais porque vamos hasta moi tarde, hasta as 11:30 da noite e penso que pode ser un evento así un pouco especial. A ver como nos sale. Unha xornada onde tamén puidemos falar sobre este evento con dous escritores que participan no mesmo, con José Balboa e Manel Loureiro. Pois mira, a verdade é que é agradable, moi agradable, acostumbrado a veces a estar en sitios absolutamente exóticos, en países moi lonxanos, despois de estar viaxando prácticamente por todo o mundo para contar prácticamente o que vou contar hoxe aquí, poder facelo en casa é unha sensación como de gusto especial, non é de reivindicación, pero sí de tranquilidade, porque é unha maneira de decir o que se pode contar en outro sitio tamén se pode contar aquí, é poñernos un pouquiño no mapa, poñerme eu no mapa tamén aquí. Un honor impensable. Yo de niño viví en la calle Santa María, que ya no se llama así, número 5. Y en Pontevedra la amo, la quiero y la adoro. Así que xa o saben, poden desfrutar desta Festa dos Libros na Praza da Ferrería neste venres ata as 11:30 da noite, mañá sábado de 11 a 2:30 e de 6 a 11:30 e o domingo de 11 a 2:30 e de 6 a 10 da noite.